A ilusión nunca se perde e se cadra este ano sí que nos toca. Por se ao final a sorte nos sorrí, nas administracións de lotaría comezan a notar xa movemento pro tradicional sorteo do 22 de decembro. Este año bien, mejor que el año pasado. Este año volvió al nivel más o menos de 2019. El año pasado con la pandemia fue un poco de un año así un poco raro. A partir do puente de diciembre hai un pouco a xente que deixa todo así para a última hora, aí é cando máis se move. Pero hai quen pensa na lotaría do Nadal incluso no verán, en especial aqueles que nos visitan. En verano se vendió mucho, pero porque hubo mucha gente de fuera ya este año, pero bueno, ahora a partir de ahora ya sí, ya se acelera la venta. De hecho, hay muchos números que están a punto de acabarse. E os clientes da casa comezan xa a facer acopio de décimos a ver se este ano cae algo. Lo que hago, como compro 10 décimos, compro siempre para que por lo menos en uno me toque lo que juego. Compro el 0, el 1, 2, 3, así, para que por lo menos uno tenga premio. Todos nacemos con suerte, lo que pasa es que a veces no se demora, pero llega, ella llega, ella llega. Yo nunca he cobrado, pues hace por ahí unos 4 años me gané un premio pequeñito. Pero bueno, algo es algo. Cada galego gastará este ano uns 70 euros no sorteo da Lotaría de Nadal, unha tradición dentro da que tamén atopamos moitos rituais que nunca fallan, por exemplo, as terminacións. Sempre os máis vendidos os impares, o 3, o 5 e o 7 son os máis vendidos normalmente. E logo as terminacións máis solicitadas son o 13, o 69, o 75. Suelen ser así as máis curiosas. Los de siempre, el 15, el 17, el 69, el 13, los de todos los años. E como en todo sempre hai unha parte negativa, a Policía Nacional fai un chamamento para evitar estafas relacionadas co sorteo de Nadal. Indican que os métodos máis comúns que empregan os delincuentes son a través de chamadas telefónicas, SMS, correo electrónico ou incluso polas redes sociais. O método suplantan a identidade dun organismo de confianza para comunicar un suposto premio co obxectivo de facerse cos nosos datos. Así que xa saben, hai que xogar con responsabilidade en todos os sentidos.